Eu son Paco, unha persoa calquera, un camareiro calquera, un traballador calquera, vivindo unha vida calquera, mellor dito, intentando non vivir a realidade, intentando evadirme da miña realidade. Venga, vamos. Dos pamperos con coca, sota B con xeo e gordos con tónica. Tres. Vamos a ver. Manzanilla, té verde y descafeinado. As miñas prioridades nesta vida son moi sinxelas. Primeiro, gañar o suficiente para poder subvencionarme o meu sucedáneo de felicidade. Segundo, non meterme moita tralla para non quedar sin fondos. Pero esta segunda prioridade, cando tonteas coa cocaína, é imposible de levar a cabo. Perdes o control e calquer momento o propio para unha boa dose de felicidade artificial. Moita xente pensa que isto non é máis que miseria, pero as apariencias enganan. E o que olvidan é o prazer que supón evadirse da propia realidade para facer máis levadeira a existencia, ou eso parecía ao principio desta historia. Cando estás enganchado só tes unha preocupación. Pillar e pasar todo o tempo inmerso nesa felicidade artificial. O estrés, o cansancio, os problemas e casi todas as cousas, por non decir todas as cousas, cando ese fume branco pasa pola miña gorxa, xa non importa. Luis era o que abastecía estas miñas ansias de voar, estas ganas de pasar un día tras outro sen darme conta de que a realidade era xa ben distinta. A miña vida non era a que estaba vivindo, sino a que estaba deixando de vivir. Hola, Luis. Hola, son Paco. Sí. Oye, ¿nos podemos ver o sí? ¿Cómo que no? Joder, Luis, no me jodas. ¿Cómo que no puedes? Vamos a ver. ¿Cómo que no te fías? Joder, solo por esta vez. Joder, pues mañana. Ven mañana, chollo. Le voy a echar cartos. Sí. Sí. No me fallo. Sí. De verdad, joder. Venga, hasta mañana. Dende aquella chamada, a miña vida quedó en picado. Perdí o sentido da razón. Aquela desesperación levou-me a facer cousas que nunca imaginaría. Empecé perdendo o traballo e logo a dignidade. Luisa non quería saber nada de min. Decía que lle podía dar máis problemas que beneficios. E decidín buscar os medios para poder seguir vivindo ca miña realidade. A que uso quería ver. Comenzamos a falar do asunto. Unha cousa levou a outra e ao final, bueno, mandoume a tomar polo cu. Pero que carallo faz? Home, Fabián, asustaxe, tío. Pero pensa, que son parvo ou que? No, a verdade, iba a decir todo. De verdade que xo iba a devolver. Estou pasando un momento malo, eh. De verdade que xo iba a decir. Que pensas? Que eu non sei que estás de merda das orellas, eh? Veña, xa estás fora daqui. Veña, fora daqui.